que, polo tanto, evidenciarán a necesidade da mellora da Administración de Xustiza no seu conxunto fronte a un problema que ten a Administración de Xustiza en Galicia, que neste caso ten un nome e un apelido, que é Alfonso Rueda. Resulta que agora, subimos esta mañán, Alfonso Rueda dice que se sentará cos traballadores e as traballadoras no caso de que suspenden a folga, como se el pudiese decidir unilateralmente se suspende a folga, como se iso non fose simplemente dicilo unha tomadura de pelo da que estamos xa fartas todas e todos. Estamos fartos e fartas das excusas e das chantaxes de Rueda. Estamos fartos do sufrimento causado ao servicio público como consecuencia de anos de infradotación de medios personais e materiais. Estamos fartos do sufrimento que se lle produce ás persoas que non poden ser atendidas como consecuencia disto da Administración de Xustiza, e estamos fartas tamén do sufrimento que se causa innecesariamente aos traballadores e as traballadoras que teñen que poñer do seu peto cartos para pagar unha folga que simplemente é a reivindicación do servicio público que beneficia ao conxunto da sociedade. Rueda tivo meses para poder falar cos traballadores de Xustiza sin ter que chegar á folga. Por lo tanto, agora non está legitimado para pedirlle a ninguén que suspenda a folga simplemente para falar con eles. Rueda ten que sentarse cos traballadores e cas traballadoras a falar por unha razón, porque lle exixe este Parlamento. Porque este Parlamento acordou no mes de decembro unha táboa a acoller por unanimidade, unha táboa reivindicativa que é a que agora os traballadores e traballadoras queren falar co señor Rueda. Por lo tanto, iso que ten que facer Rueda, sin esperar ningún minuto máis. E esa exixencia, ese marco que estuvo establecido por este Parlamento e que debe leválo a esa mesa de negociación, ten que consistir en que lle deixen de roubar os traballadores de Xustiza a mitade do salario cando enferman, porque aos traballadores de Xustiza non lles descontan a mitade de hipoteca cando enferman, nin lles descontan a mitade de hipoteca na tenda de alimentación e teñen que alimentar os fillos igual. Porque é necesario acabar ca discriminación dos traballadores de Xustiza que sustitúen a outros cando non poden facer o traballo e se lles paga menos por iso, e iso é unha discriminación. Porque non é aceptable tampouco que non se saquen prazas que se decían amortizadas cando o retraso da Administración de Xustiza nos leva a que, por exemplo, nos xulgados do social en Lugo, no Social 2 en Lugo, se estea sinalando para setembro de 2020, antes de empezar a folga. Por lo tanto, o colapso judicial ten máis que ver ca falta de medios da Administración de Xustiza que con ninguna outra consideración. E, finalmente, porque non é de recibo que mentres se sigue recortando os dereitos salariais dos traballadores e das traballadoras, Feijóo se subiu o sueldo e o conxunto do goberno un 7,5%. Por lo tanto, o primeiro que cabe dicirlle a Rueda é que se deixe de exixencias, que se deixe de chantaxes, que se deixe de soberbia e que, por lo tanto, se sente a negociar e acceder ás condicións exigidas polos traballadores e as traballadoras, porque foron unha condición unánime deste Parlamento galego no mes de decembro.